claro, dende que houbo a mina, que antes non había mina, non se estaba o río moi limpiño, viñan a auga limpiña, pero así que houbo a mineral, porque o cordo mineral tiña, que tería 7 anos ou 8. Bueno, foron todos, meu pai xa era zapateiro e deixou os zapatos e foi para o aquel, pero o río veña a baldoada, aquela auga toda perdida. Tiña tormentas de auga cando chovía moito, os Os embalses ríos se estaban bordaban, cheos non? e o río Se bordaban, non, anda, non cabía auga polo río, viña a área toda e iba polas fincas a área abaixo. da riba da mina. Home, cando viña da mina, si, agora non ven tanto, pero cando a miña enchese todo de areia, había que limpalas. E esas de baixo non digo máis, non digo, este noso ainda non tanto, pero mas cando traballaba a mina, botaba encheo de postes e depois viña a cheirse tre a areia todo por aí abaixo. Entón había que limpar todo eso, senón non se moría. Limpábano noso. Na mina tamén teñen limpado algunha vez, cando aí dunha vez que lle reventaron o embalse aí, encheu hasta a carretera todo de areia. Pero o limpábano nós. Ali había 2 depósitos. Esos eran para a mina. Pero iso era a mina, o que recollía das areneras da mina, do que escorría cando viñan as cheas e tal, e iban parar ali, a ese sitio. Pero era un local grandísimo, E depois iso chegou un momento que casi botaba por fora, e colleron, pero xa foi anos, e reventaron, dicían eso. Despois non sei como foi iso, agora eu por ali non vou. A mina empeza a contaminar o río desde o seu funcionamento en 1897, entón para aplacar as denuncias por arrastres augas abaixo, incluindo un acordo que toma o pleno do Concello de Lousame en 1920, a empresa inglesa decide en 1928 construir unha presa de formigón no val do río Sanfins. Esta pequena presa colmátase ao pouco por todos os residuos que viñan das escombreiras e tupían os prados e muiños augas abaixo, co cal en 1939 decidese construir unha presa moito maior que hoxe é a que continúa tendo en vilo pois a toda a ría de Noia polo seu risco de falla catastrófica. O plan desta presa prevía que se baleirase cada 4 anos, só que co fin da Segunda Guerra Mundial deixa de facerse calquera mantemento. En 1960 colmátase o val, a presa rebenta e os residuos acumulados durante 20 anos procedentes da escombreira chegan ata a ría de Noia provocando unha gran contaminación. Diz que dicían que se vale que se botaba moitísimo mineral, non? Moito wolfram e estaño. Entón daqui, pois, daqui non dei de carteiras. Isto meteu un petardo e... O petardo, pero wolfram non había nin estaño, o que había foi a areia, porque deu pro río mimado. Ou ia sacar areia aí no río mismo, viña. Mira que se estragaron leiras, leiras boas. Sí. E rebentou. É o que pasa, cando o coche vai ben, se non se repara, rebenta. Entende? Como é o conto. E aí, todo era sacar wolfram para lle mandar alá para os girifaltes da Alemania. E de mirar as cousas, non é? Tuvo que ser alrededor ou nos 59 ou nos 60. Porque había pouco, eu casei nos 61, e había pouco que reventara o embalse. E reventou en pleno día, non foi de noite. Porque estaba a miña señora a mover e tuvo que apurar o muiño, porque tiña a canaleta por riba da porta, e empezou a caer a auga, ela douse conta, entón xa non pude vir, xa o río viña... xa non podía atravesar, que había que atravesar polo río para vir para cá, o muiño estaba do río para lá. Hasta chegou a Gavilla hasta Porto Bravo, onde está o Concello, todo pola beira do río, inundouse todo. Aí hai un sitio que chama Seidón, aí onde hai esas esplanadas de millo, e aí incluso en algunha finca pola beira do río ainda se encontra a Gavilla. Incluso inundou a parte das leiras da beira, que os están abandonadas, están nunhas matogeiras pola beira, e decía que inundárase aquela, moitos se quedaron así. Colleu un capón de area, a parte da arena, viña pescado morrido, viña de todo. Todo que é o río da mina, aí todo por aí abaixo. E abaixo nós tiñanos unha leira que non estaba na beira do río, e chegou a área, ela, e había
Un día non sabían a Moriaza da Area que xuntaron... Puxa a mina e depois entres cara a area. Si, xuntaron, serían os obreros da mina. Tiñan unha área, unha Moriaza da Area que onde facía falta facer calquer obra na casa, ibas co carro, cargabas unha pouca área, ala. Entonces as fincas de aí debaixo, nós tamén tiñamos aí unha finca na beira do muiño, estrogou a área toda, estrogou as leiras todas, non daban nadiña. Limparon, pero moito ben non lle fixo, que quedou ainda moita área abaixo. Eu contaba que cando rompera aquelo, que pararan a mina toda e que foron buscar xente incluso. E enchían sacos de escombro e metíanos dentro para atravesar a comporta, o aliviadero, aquel que tiene no fondo. E es que meteron madeira e todo, cortamos madeira no monte e todo para trancalo. E iso era un jefe que mandaba aí, un encargado que tiñan aí. E despois viron que se desbordaba todo e puxeron a todo o mundo ali a traballar, a antullar o burato que tiña, o aliviadero aquel do fondo. Entón se marchara a área toda, se marchara todo. Estamos abaixo das minas de Sanfins, no que é o río, no embalse este que fixeron para contención de materiales sólidos, de area e daquilo. Está a escombrera aí un pouco máis para arriba. A comporta está aí, máis ou menos ao medio dos muros, aproximadamente. E despois ese é o que se ve aí é un pequeno muro que tiña para arriba para aquela aliviaba por ali, por aquela que se ve como ali como a porta. Pero claro, agora está o que é o muro o dique en sí está todo aquelado de area, está todo cheo de area. Pois deranlle un alto en riba, porque a area invadira todo por aí abaixo, os peiráns dos ríos e todo, e máis por onde entraba agua para os prados se protestaban, os de Lousame e todo eso, por a beira do río. E iso era, por aí escapou a área toda. E depois o aliviadero que fixeron en riba, tiña un aliviadero que tamén escapou a área toda. Sempre escapou ao río. Agora ten unha parede dentro feita. Pero antes de facer esa parede, entullaron todo con sacos de escombro e madeira, e paus e ferros, para aguantar a chea que tiña dentro. Xuntáronse os veciños e en protesta deso, puxeronme uns fulanos, 3, os que lle parecían eles mellores, e eses depois, resumidas cuentas, pois, eso quedaron as fincas aquelas, viñan os dueños e dixen, mira como está a miña leira, que capa de area ten, e tal, bueno, pois isto vais a indemnizar e tal. Quedaron indemnizalo, pero salió moi buenas. Os señores dicen eso, que os fulanos que foran encargados desos, que foran a Coruña cando foi do aquel, salió moi buenas. Se conoce que lle afrouxaron algo, morreu a cousa así hasta hoxe, pero eso foi unha porrada de anos. E despois o jefe da mina librou as fincas a xente que non denunciou, pero a xente denunciou porque encheuse as fincas todas de gravilla, e os que denunciaron non lle librou as fincas. Incluso hasta, según dixeron, que había obreros que traballaban na mina e tiñan fincas e denunciaron e que os botou fora da empresa. Dou moito carto para todo o mundo. Os nosos tamén, desde aquela, bueno, empezamos a salir arriba, éramos 6 irmáns, salimos todos, porque era moitiño carto que traían, pero as leiriñas estropeáronse. Cambiaron a comporta, só. Unha comporta que era de madeira, pudrírase, levar a agua, e fixose unha nova. No 80 e pouco, sería, non recordo a fecha, unha porta aí de madeira, arrimaron naquela e tapábase as filtracións con uns trapos ou aquele que así quedou. E viñera meu pai, que era o carpinteiro, máis os albañiles, a puñela, e despois viñera, trouxerame a min, que era un rapaz, tiña 17, 18 anos, e como era o máis ágil, baixáronme cunhas cordas pola parte de alá a acabar de sellar a comporta. Poucos anos despois de que se selasen por última vez as comportas, a empresa quebra e a mina queda abandonada
En todos eses anos non se realiza ningún tipo de mantemento, colmatándose a presa e pasando por riba de todos eses residuos a auga do río que sai por un aliviadeiro. Que agora a presa diz que non é de ninguén. Agora a presa diz que non é que non a fixa a mina, que, ou sea, a mina beneficiouse dela, beneficiábase dela, pero diz que non era dela a presa. Porque agora lavanse as mans, ninguén quere saber nada. En 1987, a Fiscalía abre unha investigación contra a empresa por delitos contra o ambiente e nesa causa, instruída no xulgado de Noia, hai un informe da Xunta de 1991 que indica que hai que valeirar todos eses residuos e leválos para un vertedoiro de residuos industriais. Só que isto nunca se fai, non se fai nada para evitar a contaminación por eses residuos hasta o día de hoxe, que o río segue contaminado. No ano 2000, a empresa deixa de presentar os plans anuais de labores, o que debería levar á caducidade das concesións, só que a Xunta non fai nada. E no 2009, unha nova empresa presenta un plan de reapertura da mina. E neste caso, a Xunta non só non lle exixe presentar un estudo de impacto ambiental, senón que permite que as presas que aparecían en toda a documentación hasta o ano 2000 desaparezan. Non se ten en conta que esta mina está a tan só 7 km augas arriba da ría de Noia, e de feito o río Sanfins únese co Traba xusto na entrada da vila, co cal o percorrido é moi curto. A mí non me vale que me digan que bótase ao río, pero non vai afectar a ría. Eu no mundo que vivo todos os ríos chegan ao mar. E ese río desemboca aquí. Eu non o entendo. Eu a miña embarcación vas á consellería e preguntas de quen é aquel barco? É de tal señor. Miña nombre e apellidos, dirección, onde está o seu domicilio fiscal, e vanme ali á casa, e se fago calquera cousa que non debería facer, vanme á casa. Aí, polo visto, hai miles de metros cuadrados, hai unha empresa que factura millóns e aí non se sabe de quen é nada. Eu sei cales son as miñas responsabilidades. A xente tense que dar conta que os metais pesados non son como unha toxina, que veñen e se van en días ou semanas. Se hai contaminación por metais pesados, pódese falar de pechar unha explotación por anos. Entonces, para nós é dicir, buscadevos a vida noutro lado que quedades sin sustento. Para miles de familias que vivimos desto. Hoxe continúan en pé sen ningún tipo de mantemento as dúas presas construídas en 1928 e 1939, a máis pequena colocada xusto ao pé da escombreira e outra un pouco máis abaixo, só que para a Xunta estas presas non existen. De feito, unha enxeñeira da Administración dixo nun informe que a presa maior fora construída para un muiño de millo e outro funcionario da Administración dixo que fora construída como central hidroeléctrica. Augas de Galicia recoñeceu nun informe que se falla a presa maior o impacto ambiental sería elevado, pois estamos falando dunha presa de 14 metros de alto por 50 de comprimento, que está pechando un val, que neste momento é un embalse de lodos tóxicos a presión. Se rebenta esta presa, todos os residuos irían augas abaixo, arrasando con todo. Que isto continue pasando en pleno século XXI demostra que a minería está en mans completamente temerarias, as que non lle importan as consecuencias que un desastre en Sanfins tería para o ambiente e para millares de familias en toda a comarca.